meu traballo no CUFIE é levar un pouco a parte audiovisual do servizo, non? Pois elaborar pequenas pezas, editar vídeos para cursos online, facer algunha peza de algún acto no que o CUFIE participe ou que o CUFIE organice, etc. Tamén intentamos sempre darlle un punto de vista estético e atractivo, e aí sí que é certo que, bueno, tanto Ana como a min nos gusta e nos intentamos esforzar sempre, no, que quede da maneira máis chula. É moi cambiante, porque non é algo que digas os luns fais isto, os martes fais isto, os mércores fais isto, sino que é un traballo moi dinámico. E eu creo que unha das claves dese traballo dinámico e cambiante é que somos unha unidade que podemos absorber ou que podemos traballar con multitude de casos, de problemas, de cuestións. Somos unha unidade moi multidisciplinar, hai xente que ven de educación, xente que ven de psicopedagogía, xente que ven de filoloxía, eu de comunicación, xente que ven de carreiras moi técnicas, moi tecnológicas, e entón eu creo que esa suma de perfiles sí que nos facilita moito poder construir proxectos ou desenvolver proxectos sin vernos tan atascados, en determinados aspectos, que sí que pode haber outras unidades con perfiles máis similares nas que sexa moito máis complicado. A variedade de perfiles que hai, a capacidade de traballo que temos e o bo ambiente que se respira. Porque, bueno, é moi agradable, non? Atoparte sempre con compañeros e con compañeros que teñen unha sonrisa na cara, que sempre están dispostos a botar un cable, a remar a favor, inda que non sexa a súa responsabilidade concreta, eso, non? E non lles importa botarche un cable ou explicarche 5 veces algo se non acabas de entender. Entonces, eso sí que eu creo que o que máis me gusta do CUFIE, non? Esa sensación de ser como un pequeno ecosistema de personas que intentamos sempre que as cousas se fagan o mellor posible. Eu creo que aporta o CUFIE a parte audiovisual de traballo diario, digamos, ¿no? De desenvolver vídeos, montar pezas, sacar fotos, crear flyers, etc. Porque sí que é certo que, bueno, na unidade sí que o audiovisual non entrou comigo nesta unidade, sino que xa estaba de antes. E sí que pola carga de traballo e polas formas de traballar, pois sí que se facía necesario que houbera unha persona dun perfil audiovisual traballando diariamente aquí sobre o terreo, non? E entonces eu creo que eso é o que eu pequeniñamente aporto ao CUFIE. A sensación que teño a nivel xeral é que o CUFIE é un centro que o resto da comunidade universitaria ten en certa estima, porque eu creo que moitas veces, ou hai moita xente da comunidade universitaria que se viu nun apuro do que o CUFIE a sacou. E iso, aínda que poida ser un detalle menor ou unha cuestión moi puntual, eso marca, non? E ao final, cando levantas o teléfono para chamar porque tes un problema e do outro lado sempre hai alguén atento e con ganas de intentar axudar, con ganas de intentar aportar, ou que incluso logo, sabes, se recorda aquilo que lle preguntaches e volve a insistir, oye, resolviches isto? Eu creo que esa xente que a comunidade universitaria o valora moitísimo. Creo que é unha felicitación ás persoas, ao equipo humano, dende os equipos de goberno da universidade que axudaron a crear isto, que puxeron todo en marcha, o equipo técnico que estivo aí traballando, a toda a xente que pasou por aquí, o equipo de administración, o equipo, os bolseiros, as bolseiras que pasaron por aquí. Eu creo que a felicitación é para todos eles, porque ao final desenvolver unha unidade, un centro así, durante 25 anos avanzando, crecendo e construindo e abríndose a novos campos é
é moi potente. E conseguilo, eu creo que foi conseguir este crecemento, ¿no? Conseguir esta evolución do QFIE nestes 25 anos, eu creo que foi obra de todas as persoas que pasaron por aquí e que aportaron